Estamos? Sí? Vale. Boas tardes, espero que comerades ben, que descansarades, que traigades folgos, porque esta conversa que vamos a ter agora aquí con con Mónica e con Asun vai a ser moi interesante. A primeira hora da mañá, Cristina falábanos da importancia das bibliotecas como mediadoras na alfabetización mediática e informacional e cerrábamos tamén os relatorios con Sandra de Guitiriz, que nos decía non que os equipos de biblioteca tiñamos un cerebro alfin ou AMI. Bueno, pois tanto Mónica como Asun vannos a falar da alfabetización informacional, vale? Empezo por aquí. Mónica é mestra de música no CEI Rodríguez Castelao de Vigo e Asun Carballo é profesora no Instituto Valadares tamén de Vigo. E ambas teñen moitísima experiencia como formadoras de profesorado en alfabetización informacional. O sea que voulles dar a palabra a elas, que son as que saben. Bueno, pois, se me escoita, sí. Moitas grazas. En primeiro lugar, pois, darvos as grazas á asesoría por convidarnos unha vez máis. Creo que, a pesar das horas, espero que non vos aburramos. A pesar das horas, pois, creo que é un formato moi agradable esta intimidade, non? E sobre todo, pois é moi bonito estar convosco, que estades cheos de ilusión, porque empezades unha andaina nova. E, bueno, pois, se podemos axudarvos en algo e, pois, imbuirvos da nosa querencia pola alfabetización informacional, pois será fantástico, non? Para nós sempre é unha oportunidade estes momentos porque te supón unha reflexión sobre o teu traballo, pararte e ver onde estás, como chegaches, a onde tes que chegar, pois sempre é interesante, non? Bueno, este é un título que lle gusta moito ao noso Paco, que non anda por aquí. Pero, bueno, supoño que vos tamén... Xa está, mira, chegou xusto. Vale, pois non vos vou desvelar o título, espero que o vayades un pouco descubrindo, entendendo un pouco que era o que queríamos decir con isto, non? Antes de empezar, quero dicirvos un pouco como imos enfocar a charla, vale? En primeiro lugar, pois imos falar un pouco da Alfin no contexto das dinamizacións bibliotecarias, afondaremos un poquinho no concepto de Alfin. Despois, Asun vai nos contar como afondar na Alfin na escola, con propostas que poden ir do máis sinxelo ao máis complexo, e, por último, pois faremos unhas pequenas conclusións, non? En unha hora que me parece que temos, non vos podemos dar un curso exhaustivo de Alfin, porque poderíamos estar semanas falando diso, non? Se vos que empezades, pois os podemos inocular un pouquiño dese entusiasmo que a nos encanta o tema este, pois xa nos damos por feito, non? Vale. Bueno, os obxectivos, pois xa o dixen un poquinho cales eran o proceso que íbamos desenvolver, vale? Vale. Bueno, pois imos iniciar a nosa viaxe e nos gustaría establecer unha metáfora, non? Eu non teño moita afición polos coches, a verdade, me dá un pouco igual, pero se me deran a elixir algún coche, supoño que me gustaría ter este na Plaza do Garaxe, non? Porque é como un coche de época, un coche mítico, verdad? Como unha peza de museo. Volkswagen Escarabello. Me imagino que sería como ter, eu que sei, o cadro do pintor máis famoso na casa, non? Como un Picasso. Nos gustaría, aínda que só fora, velo, non? Aínda que non funcionase. Pero se ainda por riba de telo na praza de garaxe, pois podésemos sacar a rúa, pois sería, bueno, fantástico, maravilloso, non? Para que iso ocurrise,
pois o noso coche tería que ter unha boa carrocería, non? Porque, bueno, pois xa unha peza destas, despois de tantos anos que chegará a nós, pois a carrocería ten que ser bastante potente, non? Pero só coa carrocería non faríamos nada, verdad? O coche non podería sair á rúa. Teríamos pois que ter un mecanismo, uns circuitos mecánicos e eléctricos preparados para pois pôr en funcionamento a máquina, verdad? Pero aínda así, tendo unha boa carrocería, tendo un bon mecanismo, o mellor o coche non sairía á rúa, porque nos faltaría o esencial, a gasolina, verdad? A enerxía. Bueno, pois un pouco queríamos facer esta comparación, esta metáfora entre as dinamizacións bibliotecarias e este coche de museo que quereríamos ter na nosa praza de garaxe, non? Ben, este elemento que é básico, a carrocería, sin carrocería, pois, bueno, si podería ir o mecanismo, pero, bueno, sin carrocería non teríamos coche, verdad? Parece que é o máis aparente. A primeira dinamización, cando entramos nunha biblioteca, lóxicamente é o fomento da lectura, non? Parece que o obxectivo das bibliotecas é precisamente o fomento da lectura, é a razón de ser, non? Lóxicamente é a primeira dinamización, pero tamén é a máis sinxela e a máis obvia de facer, vale? Para que ese coche se mova, necesita un chasis, necesita uns circuitos eléctricos ben organizados, porque, claro, se unha conexión estivera nun lugar equivocado, pois non só non se movería o coche, sino que se cortocircuitaría, non? Temos que ter todo perfectamente organizado. Isto pasaría un pouco tamén na biblioteca, sería a formación de usuarios, non? A nosa biblioteca non só é ter unhas lecturas ben seleccionadas, sino que sería importante que a nosa biblioteca estivera perfectamente organizada. Perfectamente organizada de xeito que calqueira persoa allá a nosa biblioteca que non teñamos que explicar como está organizada, que simplemente cheguemos e que saibamos buscar un determinado documento na biblioteca, igual os nenos, non? Bueno, pois iso sería equiparable para nós á formación de usuarios. O terceiro elemento pois sería a enerxía, non? Pois a enerxía que queiramos. Na época do Volkswagen sería gasolina, pois gasoil, e agora en época verde, pois enerxía eléctrica ou eólica ou solar, non? Isto estaría equiparado á alfabetización informacional. E agora imos vos explicar un poquinho máis en que consiste esta. Solamente vos convido pois a unificar as tres e ter unha experiencia gozosa da viaxe, non? Bueno, imos entón empezar explicando un poquinho o que é a Alfing neste exemplo das conexións de cables. Eu, polo menos, cando empecé no Plan B, a mí se me producía un cortocircuito de termos, verdad? Porque de repente que si formación de usuarios, que si non sei que si alfabetización informacional, que si alfabetización, decías, pero que é isto? Bueno, pois a nosa idea é aclarárvolo. No fondo, todo ven sendo bastante similar. O que pasa é que cada termo obedece a unha época diferente, a un contexto histórico, vale? Entón, o primeiro termo é o da formación de usuarios. A formación de usuarios é un concepto que apareceu na década de 1960 en Gran Bretaña, nas bibliotecas universitarias. É un concepto vencellado ao mundo bibliotecario. O obxectivo era aprender os usuarios a manexar a documentación, é dicir, estamos falando dun contexto impreso,
previo ao mundo digital, aprender o usuario a atopar a información dentro da biblioteca, dentro dos volumes da biblioteca, pero tamén, dentro do espazo da biblioteca, pero tamén dentro dos volumes na biblioteca, non? Pois a ver o que é un glosario, que é un índice, onde valorar se ese documento te vale ou non. Eso sería a formación de usuarios, a grosso modo. A educación documental parte da formación de usuarios, pero dá un paso máis. A parte de saber localizar a información, saber que documentos te valen, dá o paso de que tes que saber esa información, transformala e comunicar aos demais. É dicir, cando, aquí hai algún xente mellor da miña idade ou máis ou menos que fixo os traballos de COU, verdad, que había que facer en COU. Bueno, pois eso sería a educación documental. Daquela non tiñamos ordenadores ou empezaban os ordenadores, vale? Eso sería a educación documental, que como a formación de usuarios está nun contexto previo a internet e ao mundo digital. Un paso máis sería a alfabetización informacional. Esta é unha traducción do concepto inglés Information Literacy, o acrónimo Infolit, é o mesmo, vale? E que nace no ano 1998, como traducción desa expresión anglosaxona, se utiliza tanto no mundo bibliotecario como no mundo educativo. E a que fai referencia? Pois fai referencia á necesidade de aprender a manexar e comunicar a información, pero xa a información nun novo contexto, non só no contexto impreso, senón tamén no mundo digital, non? Xa nesa época xa temos internet. A primeira vez que eu escoitei falar de internet foi no ano 1993, lembro perfectamente. E foi nunha reunión de amigos. Vale. Esta alfabetización informacional, o acrónimo en castelán sería ALFIN, estaría relacionado xa co multialfabetismo, vale? Outro concepto moi vencellado co anterior, pero este sí que é dentro do mundo educativo, sería o de competencia informacional. Sería un concepto sinónimo ao anterior, pero vai vencellado co informe de SECO, non? E con todo o marco curricular competencial do que estamos vivendo na actualidade, non? Foi desenvolvido en España pola LOE, pola LOMCE, pola LOMLOE, vale? É un concepto educativo, vencellado coas competencias e co aprendizaxe ao longo da vida. E, por último, temos un paso máis, a alfabetización mediática e informacional, o que chamamos co acrónimo AMI. Lóxicamente, o mundo cambiou, xa non é solamente o mundo da internet, tamén adquirimos información a través das redes sociais, a través dos medios de comunicación, e lóxicamente temos que dar un paso máis. E iso é a razón do novo nome, alfabetización mediática e informacional. Pero se vos dades conta, o que subxace sempre é a información, o manexo e a transformación da información, sexa no soporte que sexa, vale? Ben, pois unha vez entendido esta conexión de términos, pasamos á definición de ALFIN. Hai un montón de definicións, imos coller esta que é a última da CILIB, que é unha asociación de libreiros e bibliotecarios de Gran Bretaña, hai outra anterior, esta é a última, de 2018. Dice que a alfabetización informacional é a capacidade de pensar de xeito crítico e emitir opinións razoadas sobre calquera información que atopemos e empreguemos. Danos poder como cidadáns e cidadás para acadar e expresar puntos de vista informados e comprometernos plenamente coa sociedade. Esta é a definición, pero sería interesante destacar algúns puntos da información, non? Perdón, da definición. Entonces, o primeiro aspecto é a capacidade de pensar de xeito crítico e emitir opinións razoadas.
eu non sei se somos conscientes, pero é que isto do pensamento crítico non nos ven de serie, como os coches. Vale, isto hai que fomentalo. Eu sempre digo que son unha privilexiada, porque a verdade, eu cando estudiaba, pois moitas cousas que estamos facendo agora en Alfin, pois a miña profe de sociais as facía connosco, non? Pasados varios anos de escola, pois unha vez que nos reunimos a cenar os compañeiros, eu tiña adoración por esta profesora. O que a que xente lembraba era que esta profe nos aprendera a pensar. E moitas veces, eu non sei vos, pero eu onte tiven avaliación, a miña avaliación foi que estas non saben pensar, é que o razoamento é cero, non? Pois é que isto temos que fomentalo nos, non? Inspirar ese sentido crítico e o pensar, o razoamento, verdad? Ben, entonces, además, estas capacidades non rematan cando remata a escolarización, son capacidades que nos valen para toda a vida. Entón, é urxente para conseguir isto que aprendamos os rapaces a documentarse cando precisemos. Son cousas tan sinxelas como saen na clase habitualmente, non? Eu son profe de música, e outro día en quinto estábamos, imos escoitar as pezas da suite de Perguín para aprender os termos do tempo, vale? Entonces resulta que, claro, unhas te poñían alegro, outras te poñían presto, prestísimo, non sei que, e de repente unha poñía tempo de mazurca. E iso que é? Pois imos buscar, todos emocionados buscando que era un tempo de mazurca. Pois un tempo de mazurca te conecta coa danza, e te conecta tamén con un ritmo ternario, pois logo nos dá para saber o que é un ritmo ternario, non? Quero dicir, aproveitar calquera ocasión para buscar información, cousas que non entendamos, pois non darles nosa resposta, que busquen eles. Despois, coñecer onde podemos atopar información e datos fiables, non? Ás veces, claro, tú fas unha busca e non atopas a resposta, ou atopas moitas respostas, non? Outro día estaba eu en quinto, estamos traballando a ópera, e lles dixen, bueno, pois, vou vos dar uns termos relacionados coa ópera, pois, profesións relacionadas coa ópera, entón tedes que buscar en que consiste esa profesión. Entón, lle poño baixo, e te dice profe, que hai moitas definicións, porque baixo pode ser alguén de pouca estatura, pode ser un contrabaixo, pode ser un baixo eléctrico. Digo yo, a ver, se estamos falando da ópera, e de profesións da ópera, pois terás que buscar baixo que? Cantante, busca baixo cantante. Entonces, ás veces temos que aprenderles a buscar a palabra clave para que nos reporte a definición ou a información que precisamos, non? Despois, desenvolver o pensamento crítico para analizar e a avaliación a información que atopemos. Isto imagino que todos os días o vedes na prensa. Eu non me dá moito tempo a lela, pero ás veces solamente leo os titulares e digo, caramba, canta literatura neste titular. Que quererá dicir esta noticia, non? E cando empezas a lela, dices tú, vaya, non era o que imaginaba, non? Entonces, ter un sentido crítico, non? Porque eu non sei se pasa en todos os periódicos, pero agora, de verdad, hai unha cantidade de escritores frustrados que se dedican a facer noticias e a poñer uns titulares que vaya, pois, non sei. Segundo aspecto importante, non? Expresar puntos de vista informados e comprometernos plenamente coa sociedade. E como podemos facer isto? Pois expresando os nosos puntos de vista éticamente, empregando diversos medios. É dicir, non só é buscar información, é transformala, é utilizar, antes solamente tiñamos o medio escrito, e parece que o medio oral, onte tamén na avaliación, é que oralmente se expresan fatal, pero estás dando oportunidades de expresarse oralmente. A ver, eu non sei, na nosa época, como se daban as linguas estranxeiras? Éramos expertos en gramática, pero falar
nada, non? Entonces, temos que habituar os alumnos a facer, devolver a súa busca de información en formatos escritos, en formatos orais, pero tamén nos novos medios. Teñen que aprender a facer un vídeo, teñen que aprender a facer un podcast, incluso debuxar, non? Un icono pode dar ás veces máis información, facer unha viñeta. O sea, que riqueza teñen as viñetas, non? Que nun debuxo podes expresar un montón de cousas que non serías capaces de expresar nunha novela, non? Pois isto estaría vencellado coa información e tamén me salté? Que hice? Ah, no, é todo. Aprender os cativos a expresarse dun xeito ético. É dicir, cando ti buscas unha información, tes que indicar a bibliografía que utilizaste, a bibliografía que utilizaste. Temos que aprenderlle xa que algo en que caímos todos, non? Ai, como está na internet, esta foto podo utilizala. Pois non, non podes utilizala, porque hai fotos que, polo menos, sempre as fotos, os vídeos ou a música teñen un autor. Hai que dicir quen é o autor, pero ás veces o autor non te permite utilizala. Entón, temos que aprenderlles a utilizar bancos de imaxes gratuitos, bancos de son gratuitos, e iso é un aprendizaxe que temos nos que impulsar, non? Vale, entonces agora xa pasamos dolle a voz a Asu. Na parte de agora, na sesión, imos a falar da importancia que ten a Alfin na escola. A nosa proposta é partir desta definición, que é unha definición de un traballo feito por Gloria Durban e Ana Blasco, xa no 2006, no que, falando co concepto de competencia informacional, relacionando cas outras competencias ou facendo comparación cas outras competencias do currículum e relacionando con competencia digital nese momento. É unha definición que ten moitos anos, pero que a nos gusta rescatar porque, a pesar dos anos e a pesar dos cambios legislativos, sí que é verdade que asenta un pouco as bases do que sería o traballo ca información. Entón, imos facer, como fixo ca outra definición, imos facer un pequeno desglose, porque se vos fixades, a definición fala de que a competencia informacional é o desenvolvemento das capacidades que mobilizan coñecementos, habilidades e actitudes vencelladas co uso da información nos procedementos de busca, de tratamento e de comunicación. É dicir, que está a falar de que estamos a traballar, cando falamos de competencia informacional, de habilidades documentais, é dicir, como podemos atopar esa información nun libro, nun manual. Tamén estamos a falar de habilidades digitais, o que facemos referencia anteriormente, non? De como atopar a información na rede. Estamos a falar tamén de habilidades lingüísticas, de entender as linguas ou a lingua co que estou traballando, que vai moito en relación ca cognitiva, comprender o que estou lendo. Isto non é máis que, en todo este proceso, o que estou facendo co alumnado é traballar este proceso facendo incidencia na aprender a comprender a información, aprender a estruturala, a sintetizala, a comunicala e, por suposto, tamén a argumentala. A partir desta definición, o que se plantea, o que crean, é un programa que se chama o modelo das tres fases, que imos ver a continuación. Este modelo nace dentro do marco curricular, pero tamén nace dentro dun marco de referencia que sería a biblioteca escolar, que sería como marco idóneo no que traballar un proceso de investigación. Se vos fixades, este modelo ten tres fases, que serían como tres destrezas que habería que traballar, que sería a fase 1 a busca de información, a 2 o tratamento desa información, é dicir, como traballar con ela, e por último a comunicación do coñecemento. Inciden neste ciclo informativo, sobre todo incidimos no que sería o paso de traballo coa información a coñecemento, é dicir, que ao final deste proceso o que estamos a facer con esa información co alumnado é crear coñecemento creado por eles mesmos. Estas tres fases están enmarcadas en un programa que ten dúas partes. O programa 1 sería coñecer a biblioteca e aprender a utilizala, que se vos fixades aí estaría o termo de formación de usuarios de que falaba Mónica. É dicir, debemos buscar persoas usuarias autónomas que coñezan como funciona a biblioteca escolar independentemente da persoa que está ali.
pero ademais fala tamén no programa 2 que englobaría a fase 2 e a fase 3, fala de aprender a investigar e a utilizar a información. Estas serían as 3 fases e os 2 programas que faríamos un percorrido no traballo coa información co alumnado. A nosa proposta agora é revisalo, pero facer un resumo moi rápido, porque non temos tempo, no que imos ir vendo como poderíamos implementar ou como poderíamos levar a cabo este proceso dende as aulas ou tamén dende a biblioteca escolar. O primeiro paso, cando estamos a falar dun traballo de investigación, sería pensar nesta primeira fase que ten que facer o alumnado. Partiríamos de 3 ideas. A primeira sería identificar a necesidade informativa. Sempre decimos o mesmo, eu non podo facer un traballo de investigación sen partir previamente dun tema, dun título. Esta necesidade informativa pode nacer por motu propio, porque teño necesidade de coñecer algo, ou porque descoñezo unha información, ou tamén pode nacer porque hai un asente externo, neste caso profesor ou profesora, que me propón facer un traballo de investigación. Entón, sempre teño que partir desa necesidade informativa, necesito saber algo. O segundo sería, neste momento, imos traballar e o alumnado ha de coñecer os hábitos de consulta. Cando falamos de hábitos de consulta é saber que recursos teño a miña disposición, pero tamén saber como podo seleccionar eses recursos ou que podo atopar neles para poder satisfacer esa necesidade informativa. Por tanto, cal vai ser ese proceso partindo desas 3 ideas? Pois a primeira sería partir do tema. Cando comezamos a facer unha investigación carrapazada, que podemos partir dun tema ou dun título, é importante que aprendan tamén a focalizar, é dicir, determinar ata onde quere chegar o meu traballo de investigación. Fai unhos anos, cando empecé, lembrome que falábamos de que focalizamos facendo a primeira busca nas enciclopedias. Hoxe en día sería unha busca moi máis xenérica, pero sí que é importante, se nos partimos dun tema, por exemplo, se eu quero falar, o meu título son pois a vida amorosa dos animais, pois eu podo falar e buscar información e atopo información sobre as artes de seducción, ou podo atopar información sobre as relacións ou como se aparean, ou podo atopar información sobre os partos, as crianzas, pero igual de toda esa información quero centrar o meu traballo nun tema determinado. Pois, por exemplo, as artes de seducción nas aves. É dicir, que no momento que eu empezo a facer o traballo, teño que facer unha primeira busca e temos que ensinar ao alumnado a facer esa busca, pero tamén a centrarse para non perderse e chegar a un final. Por iso é importante que a focalización vaya acompañada dun guión provisional, que aprendan a ir escollendo cales son as ideas principais, as ideas secundarias, ir estruturando que partes vai ter o meu traballo, aínda que ese guión é provisional porque veímos ir cambiando no proceso. E tamén falamos aquí como de esa, se o guión provisional é como a ruta, que nos vai marcando por onde teño que ir no traballo, o cartafol sería como a mochila, é dicir, onde vou metendo eu todos eses recursos que vou utilizando, que pode ser unha carpeta física ou pode ser un cartafol digital. Pero sí que é importante que durante este proceso, que imos acompañarnos o alumnado, non vamos facelo na casa, neste proceso que imos acompañar, pois van ter o principio, neste primeiro paso, ter claro todos estes elementos. Damos un paso máis e agora chegaría o momento de seleccionar os recursos. É dicir, eu teño que pensar, o alumnado ten que pensar con que fontes vai traballar, cales son esas fontes, pero ademais ten que pensar como pode acceder a elas, como están organizada a información, como está estruturada. Por tanto, cando nos estamos a falar de fontes, falaríamos do que xa mencionamos anteriormente. Podemos falar dende a biblioteca física, é dicir, os libros, os manuais. Temos que falar tamén da rede, repositorios digitais, pois como pode ser YouTube, de prensa, de radio, que en relación cos medios de comunicación, tamén as redes sociais, que poden ser unha fonte de información neste momento, ou tamén para contrastar a información, non? Para axudar a contrastar, e, por suposto, as fontes orais. Cada unha destas fontes son distintas. Entón, neste proceso, eu podo facer un traballo de investigación con 2 fontes, pero que o que teño que ter claro sería as ferramentas e estrategias que lle dou ao alumnado para poder acceder a elas. O sea, teño que coñecer como se estrutura, como se organiza a información en internet,
teño que saber como se organiza a biblioteca ou teño que saber como se organiza a información nun libro. Por iso, neste proceso, sería importante primeiro traballar esa formación de usuarios de como atopo o libro na biblioteca, que é a CDU. Tamén sería importante saber como atopo a información no libro, que información me aporta unha cuberta, unha contracuberta, que é un índice, que son os anexos, apéndices, bibliografía, ou como podo buscarme na rede sen perderme. É dicir, que son palabras clave, que diferentes buscadores podo utilizar, como podo seleccionar ou avaliar a información en internet. Se vedes, son como moitas portas que abrimos, pero que habería que afondar en cada unha delas. Seguimos na terceira fase, pero aquí xa estaríamos no último paso, no que unha vez que localizo esa información en todas as fontes que acabamos de mencionar, chegaría o momento de valorala, de seleccionala e de extraela. Ata agora, se vos fixades, na primeira fase o único que fixemos é partir dun tema, seleccionar uns recursos e seleccionar ou valorar unha información. Agora chegaría o paso, que ás veces lle dedicamos menos tempo, pero que é dos máis importantes, que sería traballar. Que fago con esa información para convertela en coñecemento? Non sei se é unha impresión miña, pero moitas veces quedamos con isto, seleccionamos a información e pasamos rapidamente á última. Facemos un vídeo espectacular, facemos un podcast espectacular, facemos un documental, igual non tan espectacular, pero sí que no medio este proceso de traballo coa información que leva moito tempo, sí que ás veces perdémolo. Fixadevos, esta sería a segunda fase. Nesta segunda fase, o alumnado precisa analizar e escoller a información, estruturar as ideas. O alumnado precisa, ademais, interpretar toda a información relevante que foi adquirindo e tamén manipulala. A mí me encanta o de manipular, coller a información e transformala, non? Porque imos transformar os contidos que logo convertiremos en coñecemento. De novo, vamos facer como noutra fase, que como fago? Como vou facendo os pasos? Pois fixadevos, neste momento, realmente o que fago na fase 2 sería unha lectura comprensiva e unha lectura interpretativa. Unha lectura comprensiva na que teño que comprender a información, en que teño que descartar aquela información que non é necesaria, en que teño de identificar ideas ou datos, comparala. Un momento en que teño que comprender, e que moitas veces, que nos pasa no día a día, non comprendemos un texto sinxelo, canto máis se teño diferentes fontes, teño diferentes frontes abertos tamén. Unha vez que fago unha lectura comprensiva, chegaría o seguinte paso, que sería unha lectura interpretativa do que acabo de seleccionar. E aí estamos a falar de identificar puntos de vista, identificar ambigüedades, analizar diferentes elementos lingüísticos, é dicir, ler con sentido crítico. Isto, ainda que estamos convencidos de que facelo, leva tempo. Leva, como decía Mónica, non nacemos aprendidos, é dicir, que necesitamos guialos. O final desta fase, realmente, o que estou a facer con toda esa información é extraer desas fontes, despois de lelas, dunha maneira comprensiva, interpretativa, o que estou facendo é extraer información relevante, teño que sintetizar esa información e teño que estruturala. Sin esquecernos tamén neste momento de ir collendo nese cartafol no que eu vou recollendo esa información, de ir apuntando citas ou referencias bibliográficas, porque vou necesitar ao final do traballo decir de onde atopei esa información. Entón, neste proceso é importante que a rapazada se acostume a ir tomando nota das fontes que vai utilizando e ver as que foi descartando, pero con cales me quedo, non? Chegaríamos á última fase, que é a de comunicación do coñecemento. Aquí neste momento, con esa toda a información, vou crear coñecemento. E que teñe que facer o alumnado para crear coñecemento? Fixádevos, temos que compoñer textos. Textos nunha palabra, un termo amplo, que logo definiremos. Temos tamén que neste momento que aprender a compartir e difundir esos textos. E por último, temos tamén que traballar como aplicar ese coñecemento obtido. Eso sería, digamos, como os tres objetivos que nos plantexamos co alumnado. Agora, como podemos traballar estas tres palabras clave ou estas tres ideas? En primeiro lugar, cando falo de compoñer textos, diría que con toda a información previa que fun seleccionando, o que vou facer é integrala.
integrar información de distintas fontes. Tamén podo ir incorporando aspectos persoais, ou debo incorporar, e vou elaborar un produto final. Cando falo de produto final, pode ser desde unha viñeta, pode ser un programa, un podcast, pode ser un cartel informativo, un dossier, un texto, etc. Pero ata chegar a ese produto final, previamente, teño que ter a elaboración dese texto. É dicir, teño que ter esa información integrada con ese punto de vista. Ese é un proceso de escribir, ou eu fago ca man, pero senón no ordenador, pero é un proceso de escribir, de ler, de reflexionar. Este tamén é o momento no que incorporaríamos o que mencionou previamente Mónica, de facer un uso, deberíamos falar do uso ético da información, de facer uso ético da información. É o momento de falar do plagio, de como podemos transmitir esa información cas nosas palabras e non copiar textualmente o que di nos libros. Eu sempre digo o mesmo exemplo de cando falamos do corta e pega, que eu, aínda que non tiña ordenador, cando iba ao instituto, eu fixen corta e pega. O meu corta e pega levaba moitísimo tempo, porque, bueno, eu tiña unha casa na que había enciclopedias e libros, e cando me mandaban un traballo que facía na casa, tiña ademais a sorte de estar acompañada por os meus pais, que tamén son mestres, pero eu moitas veces o que facía é literalmente copiar fragmentos da enciclopedia. O que pasa que o meu corta e pega levaba moito máis tempo que o que lle leva a eles. Entón, ese proceso de traballar información que leva tempo e de facer un uso ético, é dicir, ese texto que está en internet, que está no libro, que está na enciclopedia, previamente unha persoa que fixo ese texto que lle levou tempo. Ora, nos necesitamos esa información e imos contar cas nosas palabras. Pero, ademais, imos pensar que se para o meu traballo necesito unha imaxe, ou necesito un audio, ou necesito música, terei que saber que bancos de recursos podo atopar na rede para descargar libremente ou mencionando con unha licencia Creative Commons ese material. E tamén é o momento de integrar esas citas ou esas referencias bibliográficas ou de facer a bibliografía. É dicir, agora teño que decir de onde saquei esa información e poñela no meu traballo. Fixadevos que nesta terceira fase, o segundo paso, unha vez que teño creado ese produto final, verán dous pasos que son tan importantes como os anteriores. O primeiro sería compartir o traballo, é dicir, presentar ese produto. Cando fago unha exposición oral, ou presentar aos compañeiros, ou presentarlo no centro, ou facer unha exposición, dicir, amosar o que fixemos durante un proceso. Cando eu amoso ese produto, aí podemos traballar como interactuar con ética. É dicir, se eu estou presentando o meu traballo, estou presentando o resultado, pero xorde un debate despois da miña presentación e hai aspectos que non me gustan do que están dicindo, pois terei que contestar de maneira ética e integrar esas críticas positivas ou negativas no meu, despois desa presentación. Pero, ademais, sería conveniente difundir ese traballo. Unha vez que está creado, que está difundido, que está presentado, viría o paso, o chanzo final, o que non sempre chegamos, que sería a aplicación do coñecemento. Dicir, en calquer proceso, na aula, pero eu creo que cando traballamos con información, me parece necesario, sería ao final facer unha reflexión final de como foi o proceso, que saiu ben, que saiu mal, por qué, como debemos mellorar. Tamén sería un momento para que tomásemos decisións e transferísemos ese coñecemento que creamos, porque eles teñen que ser conscientes de que eles crearon coñecemento. E, ademais, van ser conscientes de que crearon coñecemento propio. E, ademais, se eu, por exemplo, o que estou facendo pois é unha entrada que vou facer no blog e ten unha licencia Creative Commons, estou facendo un coñecemento que ten unha licencia. Pero que, ademais, tería que aprender a que ese coñecemento que estou aprendendo cambia a miña vida, en algún sentido. É dicir, se eu estou traballando con o meu alumnado temas como cambio climático, estamos falando do uso excesivo da luz ou da auga, e non hai un cambio na súa vía diaria, creo o coñecemento, pero esa última fase de aplicación de coñecemento quizá é máis complicada, pero quizá quedou un pouco balceira. Isto está moito en relación co que decíamos antes de facer lectores críticos, porque aquí o que estamos facendo é buscando información, buscando, ademais, o que estamos guiándoos para que busquen a mellor información, que descarten a información ou a desinformación. E agora o que lle estamos dando a opción é que, partindo dese coñecemento, deso que aprendín, vou cambiar, ou polo menos vou cuestionar algunhas actitudes. Chegado a este punto,
a pregunta que igual nos facedes é como artellamos todo isto no día a día, na aula ou na biblioteca. Entón, se vos fixades neste proceso que vos comentaba ao principio do modelo das 3 fases, estamos a falar dun ciclo informativo, estamos a falar sobre todo nese momento de que imos transformar esa información en coñecemento. Pero unha das propostas que se plantexan ou que se propoñen é que cando estamos a falar propostas de traballo coa información, non poden ser propostas ailladas. É dicir, eu mañá non podo chegar á escola e decir imos facer unha busca destas palabras clave en 3 buscadores e imos utilizar 4 operadores booleanos. Vale. O que terei que facer é que esa actividade este integrada, este contextualizada. Entón, o que propoñen é que estas actividades de busca de información as contextualicemos dentro de tarefas de que poden ser interdisciplinares ou non, pero que teñen un contexto real e que teñen unha motivación para o alumnado. Por iso, o segredo estará na metodoloxía. Nestos 20 minutos escasos que nos quedan, a nosa idea vai ser presentarvos algunhas propostas de traballo de Alfin na aula ou na biblioteca escolar e veredes que imos ir dando pasos das máis sinxelas a outras que son un poquinho máis complicadas, sobre todo para as que a sair de aquí, igual non mañá, porque bueno, estamos aquí, pero a volta de Semana Santa, que cheguemos ás bibliotecas ou ás aulas e que cheguemos con esa ilusión de facer ou implementar unha pequena actividade Alfin. Imos comezar por estas. Imos comezar polo máis sinxelo. Son 2 xogos de pistas e todas as imaxes teñen enlaces. Non imos entrar para non ralentizar, pero no momento que necesitedes e teñades a presentación, tedes aí todo o traballo. Os xogos de pistas son xogos, en este caso son 2 xogos de pistas guiados, de busca de información, con 2 obxectivos moi distintos. Creáronse na biblioteca do cole de Mónica. O primeiro é para descubrir, o obxectivo que ten é descubrir o título do PDI, do proxecto documental integrado, que van traballar. Está destinado para nenos de primeiro, de segundo e de terceiro de primaria. A proposta son preguntas sinxelas nas que teñen que ir descifrando códigos visuais e códigos de números e tamén se llevan dando pistas con códigos QR e o alumnado vai ter que ir descubrindo unha serie de pistas que lles van dar o título final do PDI. O seguinte nace no contexto confinamento pandemia, no que se lle propón no proxecto que estaban a traballar ese ano, pois o que fan é un xogo de pistas sobre a ruta de Magallanes. Tamén é un xogo de pistas no que teñen que ir descubrindo a través dunhos enlaces que se lle vai dando unha serie de información e eles teñen que ir avanzando nese xogo. Se vos fixades aquí, neste momento, va moi guiado. Son como unhas pequenas buscas de información que van danos a man. Se queremos dar un paso máis, a proposta serían as cazas de tesouro, que ides ver 2 modelos distintos. Esta primeira fixémola fai uns anos, en primeiro da ESO, na materia de lingua castelá. O propósito era moi básico e moi sinxelo, que aprendesen a manexar e a moverse nunha páxina web. Entón, nos traballábamos o tema do teatro, tiñan que facer unha serie de preguntas relacionados con, en primer lugar, Teatros de Galicia, en segundo lugar, o Teatro García Barbón de Vigo, e en terceiro lugar, tiñan que responder unha pregunta que era en relación con que obras de teatro se podemos ver agora na cidade de Vigo, no Teatro García Barbón, e tamén se queremos ir desde o Instituto de Valladares ao teatro, que autobús teño que coller. Tiñan que ler interpretar unha serie de información nos enlaces que previamente nos lle damos, porque o que teñen as cazas de tesouro é que lle damos preguntas, pero tamén lle damos os recursos seleccionados. Eles van buscando respostas nesas preguntas. Ao final sempre rematamos cunha gran pregunta e a gran pregunta tes que ir integrando a información previa que fuches seleccionando nesas preguntas. Ao final eles tiñan que crear un pequeno texto. Aquí tedes outra proposta que foi implementada por Maite, unha profe do cole de Mónica, co alumnado de quinto de primaria, que casualidades da vida son os meus alumnos este ano en primeiro da ESO, que vino onte vendo os vídeos. Aquí facían unha búsqueda de información sobre internet e wifi. A selección de recursos é unha webgrafía, unha serie de páxinas web. Aquí a ruta, en vez de estar marcada por unha serie de preguntas, estaba marcada por unhas fichas de traballo e uns guións que a profesora lle iba dando.
E logo o produto final eran pequenas pílulas informativas, pequenos vídeos, no que expuñan de 2 en 2 e de 3 en 3 a información que foran recollendo. O formato é moi distinto, outro é un formato, fago referencia ao formato visual, non? Pero, sin embargo, que sería o proceso é o mesmo. Aquí a idea destas cazas do tesouro sería guiar o alumnado no proceso de busca para chegar a ese produto final, a ese resultado final, pero que nos imos marcándolle os pasos. Parécenos interesante, sobre todo nos primeiros cursos, e cando non teñen aínda eles facilidade para buscar, e sobre todo, por exemplo, para buscar en internet. Damos un paso máis, vamos a falar de pequenas tarefas ou proxectos pequenos nos que imos integrar Alfin. Estos son 4 exemplos que podedes entrar nos enlaces, que son moi distintos porque en algúns traballamos unha materia, noutras 2 ou noutras 3, materias distintas. A proposta sempre é a mesma, é traballar ca información partindo dun tema. A primeira implementouse este ano no primeiro trimestre na materia de proxecto competencial. Decidimos convertir a clases de primeiro da ESO en publicistas da biblioteca. É dicir, eles no primeiro trimestre recibiron formación sobre a biblioteca escolar. Decidimos que con esa información que tiñan e con toda a información que había no blog, iban ser as súas fontes nas que van beber, buscar esa información, iban crear pequenos produtos finais que eran vídeos, son vídeos, cancións, manuais, pequenos vídeos sobre como devolver un libro, como facer un préstamo, etc. Os seguintes exemplos, aí participan as materias, nos 2 abaixo participan as materias de matemáticas, lingua castelá, xeografía e historia. Na primeira vaise facer un mosaico sobre Roma, pero con unha busca de información guiada sobre Roma, nas materias de lingua castelá en xeografía e historia. E Influencias Verdes é tamén unha busca de información guiada sobre os 2 obxectivos que escollemos, ODS, que eran sobre cambio climático e paisaxes. É dicir, aquí o resultado final son pequenos vídeos estilo TikToker informativos. En todas elas, logo pararemos nunha delas, sempre nos partimos dunha actividade inicial na que plantexamos unha necesidade, un problema, e logo a partir de aí imos creando unha serie de actividades. E aquí, para chegar sempre a un produto final, para crear un produto final, pero sempre nesas actividades, ou case sempre, cando estamos a traballar al fin sempre, o que facemos nesas actividades é centrarnos na busca e no tratamento da información. E solemos sempre nos cursos baixos, sobre todo, ir guiando esas buscas de información a través de guías ou cadro de recollida de datos, a través de presentacións que lle axuden a como buscar esa información, selección de recursos, selección de fontes, etc. E cando presentamos ese produto final, sempre queremos traballar esa última fase, terceira fase que falamos anteriormente, do modelo das 3 fases, de que aprendan sempre a comunicar ese coñecemento que previamente foron elaborando. Quería centrarme, xa para rematar nesta, tedes aí os enlaces, que foi unha tarefa que fixemos o ano pasado en Matemáticas, Lingua Castelá e ITI. A idea e o obxectivo era investigar sobre a repercusión que tivera a pandemia nas persoas maiores, en xeral, nas persoas maiores da nosa contorna. Por iso un estudio paralelo, que foi un estudio estadístico que fixeron en matemáticas de como repercutiu a pandemia nas persoas maiores da nosa zona. Fixeron tamén unha investigación sobre diferentes temas como saúde mentales, cambios de hábitos ou idade por diferentes equipos e, ao final, fixeron diferentes produtos finais, dentro de podcast, infografía, creo que era un vídeo e tamén un folleto informativo. Pero nesta tarefa, a nós o que nos interesaba era que esa busca iba a ser en internet. Por iso traballamos con eles algo importante que sería como buscar na rede a información de maneira eficaz. E con esta idea e con esta tarefa quería rematar a miña parte dicindo a importancia que ten non só guialos no proceso de busca de información, senón tamén nos libros ou na biblioteca, senón tamén na rede. Parece que ás veces os demandamos ao mar, a navegar, sós, que cheguen a algún sitio, que atopen. Eu lembrome, onte cando repasaba a presentación, pensaba nos mariñeiros que cando van ao mar,
Hai días que non san a fanar, ou hai zonas ás que non van, porque eles coñecen o mar previamente. E nos parece que ás veces mandámoslos nun bote, ali que vayan a buscar e que nos traigan algo. Ás veces ven información, outras veces non ven, outras veces ven mala información. Entón, é importante que durante este proceso que estamos a traballar a alfabetización informacional, e máis neste momento no que estamos a vivir, que por favor que os guiemos polo mar de internet para que cheguen con información que nos merece a pena. Íbamos seguindo unha senda nas propostas al fin do máis sinxelo ao máis complexo. Entonces, a máis complexa son os proxectos documentais integrados. Non vou a entrar aquí, se queredes logo cando teña esa presentación, pois son exemplos de cousas que fixemos no cole, vale? De proxectos, nos facemos un proxecto anual. Simplemente este é o concepto de proxecto documental integrado, que é un concepto creado por Rosa Piquín, non? Son pequenas investigacións nas que o alumnado traballa directamente coa documentación, independentemente do soporte, aprendendo a aprender e a traballar autónomamente. Creo que va na liña do que vimos de contar, non? Pero sí, para entender ben o concepto, é importante ter en conta que está constituído por 3 palabras, non? Que, lóxicamente, a idea é que se trata dun proxecto, non? Quero dicir que está baseado na metodoloxía de proxectos, vale? Documental fai referencia aos documentos, polo tanto, o obxectivo fundamental é traballar coa información, traballar con documentación, vale? Integrado fai relación a como de diferentes unidades facer un todo, non? E creo que así podemos entender perfectamente o que é un proxecto, non? Fai relación, entonces estaría vencellado coa globalización, coa interdisciplinariedade, vale? Entonces, o punto de partida sería un tema que decidimos, pois, o deciden os nenos, ou decide a comunidade educativa, pois, o que sexa, un tema punto de partida. E este tema, como está asumido por todos, lóxicamente ten que estar recollido no PEC na programación xeral anual, non? Para desenvolver este proxecto, pomos a disposición toda a biblioteca se fai con documentación precisa, non? Tanto en formato físico como buscando webografía ou que se aprecio o xente que nos poda axudar, non? Entonces, a biblioteca apoia este proxecto tanto con fontes informativas como con documentos de ficción. Pero todas as áreas inciden neste proxecto. Cando estamos falando dun proxecto documental integrado, é algo no que participa todo o centro. Entonces, pois, se estou falando do bosque, pois a profe de inglés, o profesor de inglés, pois tamén farán a súa pequena aportación, o departamento de matemáticas, todos, non? Ben, participa tamén toda a comunidade educativa. Un proxecto no que tamén as familias están implicadas, no que está implicada a AMPA, o profesorado, o personal non docente, as diferentes asociacións e incluso tamén todo o entorno, non? Porque temos que recoller as aportaciones que as asociacións externas, os expertos, os institutos, a biblioteca municipal nos poidan facer, non? O concello, todo. Ben, este tampouco vou entrar, é un dos proxectos máis bonitos que tivemos, xurdiu pois despois dos incendios que asolaron a zona de Vigo en 2017, pois iso creou unha concienciación en varios colexios de Vigo. Durante ese ano estuvemos pensando como facer, pois nos reunimos, creo que 8 colexios en un instituto, o teu tamén estaba, un instituto, cando foi o aniversario, pois nos reunimos. Nos reunimos que foi o inicio do proxecto, nos reunimos en un 2.0 do incendio,
Bueno, pois foi un momento moi bonito, pero eso significou unha planificación tanto de datas como de documentación, de recursos, de produtos finais. Supuxo establecer un acontecemento de inicio, que en eso foi a saída conxunta dos 8 colexios no Monte dos Pozos. Houbo logo unha fase de investigación e un acontecemento de finalización, non? Sempre é moi interesante nos proxectos pois darlle algo de como de misterio ou de motivación, non? Facer pois unha actividade motivacional, que pode ser, pois eu estaba nun cole onde ao principio se facían obras de teatro que facían os pais para os fillos, que tamén pois ver o teu pai no escenario pois é guai, non? Pois pode ser iso, pode ser esta salida, pode ser pois unha caza de tesouros para descubrir cal é o título, non? E tamén, despois desa fase de investigación e despois do produto final, sería tamén interesante pois iso, un acontecemento de finalización, unha festa a fin de proxecto, unha excursión, un festival, vale? Ben, pois aí podedes inspiraros se queredes. E agora, nós xa vos contamos algunhas cousas, habería moito que contar, pero agora tedes que lanzarvos vos a carreteira. Sinto, vos tocou a vos. Pero non vos imos deseasos, imos botar uns pequenos consellos, vale? Despois destes tempos. A veces pasa isto, a min pasoume onte, viña aquí a Santiago e o piloto do coche empezou a poñerse laranxa. Bueno, pois pode ser que se non nos preparamos antes, pois que pase isto, non? Que teñamos que facer unha pequena posta a punto antes de empezar. Entonces, consello, primeiro, antes de lanzarnos, porque temos un abano moi amplo de Alfin, verdad? Entón, o mellor estamos tan entusiasmados que chegamos ao colexio, vou facer un proxecto documental integrado, pero mellor é que patinas, porque mellor será que analices a situación do teu centro. Eu sempre digo que temos que saber como funciona o noso equipo directivo, se o noso equipo directivo nos vai apoiar ou non nos vai apoiar. Entonces, importante saber contar con isto. Se sabemos que imos ter todo o apoio, pois por que non lanzarnos a un proxecto documental? Pero se sabemos que non imos ter, non nos queimemos antes de tempo, fagamos cousas máis pequeniñas, máis sinxeliñas, empecemos por pequenas cazas de tesouro, pois o Día da Paz, pois plantexamos pequenas competicións de búsqueda de información, polo Día das Letras Galegas, ou se sabemos, pois hai compañeiros que sempre lles gusta traballar nesta liña, non? Pois basearnos nas pequenas investigacións que poidan a facer estes e darlles pulo e apoialos dende a biblioteca, non? Sí, xa foi o primeiro que preguntei. A culpa foi túa, que te enrollaste mucho. Vale. Vale. Pois un hándicap. Entonces, primeiro, analizar o que pasa no noso centro antes de tirarnos a unha piscina sin agua, vale? Segunda cousa, bueno, isto xa vos lo digo, saber como funciona o noso claustro, vale? Despois, outro tema moi importante, o tema que buscamos. Ás veces buscamos un tema chulísimo, pero non hai información. Nos pasounos un ano que decidimos traballar pois a Reconquista de Vigo e non había información. Menos mal que nese momento empezaron a sair artigos semanais na Voz de Galicia e a base da Voz de Galicia, porque senón non atopábamos información. Entonces, a información que temos é suficiente? E outra cosa que pode ocurrir, pode haber que esa información, pero mellor a información é para adultos. Temos esa información que traducila ao lenguaxe infantil, non? É un traballo tamén importante, non? Porque ás veces un proxecto pode fracasar porque non hai información relevante, non hai información suficiente.
Terceiro, establecer un cronograma. Eu non sei se é cousa miña, pero eu creo que é importante. Eu xa chega un momento que xa me perdo, non sei se o que ven agora son vacacións de Navidad, se son de Semana Santa ou de Entroido, non? Quero dicir, creo que isto nos pasa a todos. Non se trata de establecer datas, pois non, tens que entregar nesta data porque sí, non? Pero nos axuda, non? Saber que chegado a determinada data teño máis ou menos que entregar tal cousa ou que chegada ao día da poesía imos facer tal cousa, pois xa tes aí. É que estou moi agobiada. Oye, xa sabías dende o principio do curso que hai este día, que sempre é esta data, non? E logo, recalcar 5 ideas claras cando traballamos coa Alfin, non? Primeiro, que o importante na Alfin é a información, é dicir, non podemos montar un proxecto documental integrado porque, ai, que bonitas quedan as cristaleiras nunha ventana. Vou traballar a Idade Media porque quedan tan bonitas as cristaleiras, non. Vale, ese pode ser un produto final, pero antes terás que investigar como se facían as cristaleiras, como se emplomaba, que tintes empregaban para facer os diferentes colores, que función tiñan as vidreiras nas catedrais, non sei, son cousas que se me ocurren agora e seguro que habería moitísimas máis, non? Pero o importante é a información. Segundo, desenvolver o máximo de competencias. Se podo desenvolver 8 competencias, o proxecto será moito máis rico que se desenvolvo unha. Vale? Cantas máis, mellor. Terceiro, que o produto final que teña que desenvolver o alumnado sexa significativo para él, porque vai resultar máis motivador, non? Pero, aínda así, o importante é o proceso. Mirade, o ano pasado eu daba a clase de TICS en cuarto. A profe dixo, podedes investigar sobre as diferentes especialidades médicas. Vale, señal. O produto final foi un vídeo de medio minuto. Vale? Pero o importante non foi o vídeo, o importante foi o proceso, porque, mentras tanto, eses nenos non olvidaron nunca máis que, ás veces, se ti pos a especialidade médica, resulta que o que atopas son páxinas de publicidade médica, que tamén existen. Tú buscas odontólogo e te veñen odontólogos famosos e te veñen todas as clínicas de odontoloxía para que vayas. Non son un señor que no século XVIII era dentista, non? Vaya usted a esta clínica que é a mellor. Entonces, eles se deron conta de que tiñan que utilizar palabras clave. Deronse conta de que tiñan que utilizar imaxes libres de dereitos. Aprenderon como utilizar un correo electrónico. Aprenderon como utilizar un documento compartido. Aprenderon que ás veces non entendían palabras e que teñan que buscar no dicionario. E ese proceso non esquecerán nunca porque vai a ser o proceso que van a seguir nas seguintes investigacións. O importante neste caso non foron os 2 minutos que duraba o vídeo. O importante foi o proceso. E logo, o último, é moi importante, hai que dar difusión ao que os nenos fagan. A miña profesora que vos decía que estaba eu enamoradísima dela cando era pequena, nos daba unha clase que se chamaba dictado de redacción. E a mí esa era a miña, bueno, a súa clase tamén, pero a de dictado de redacción molábame, porque era os venres, lembro ben, antes do recreo, e a profe cada semana lía en voz alta as redaccións máis chulas. E claro, como a mí me gustaba escribir, me motivaba moitísimo esa clase, non? Imaginade nos tempos que corren, que un rapaz fai un debuxo chulísimo, ou que fai unha redacción chulísima. Non só a lea a profe, senón que o pon no pasillo. En vez do pasillo, facemos un podcast, e o colgamos no blog, e o poden escoitar non só os compañeros da clase, senón os do lado, todo o colexio, incluso a boa, que vive en Sudamérica, sería genial para o neno, non? Bueno, pois importante dar difusión a todo o que facemos. E non é publicidade gratuita, non. É que é o traballo dos nenos o que lle temos que dar valor. Vale. Pois nada, pois xa acabou. Espero que comprenderades o título, vale? A facer traballos chulos. Facer algunha preguntiña a Mónica?
Que sean fáciles. Bueno, cando empecen a facer cousas, pois xa non paran. Bueno, se non vos aburrimos xa nos damos con... É que agora non era moi propicia. Esa niña ya sabe. A ver, eu desde a miña experiencia persoal, en calquera. Nos investigamos, eso, traballo en primeiro da ESO, matemáticas, neste momento tamén sociais e lingua castelá, en matemáticas tamén investigamos. Ata este ano dábamos proxecto competencial, unha compañeira máis eu, este ano, perdón, proxecto interdisciplinar, este ano damos proxecto competencial e nos estamos aprendendo, o sea, facemos o mesmo percorrido que facíamos hasta agora. Pero onde se ten que investigar? En calquera materia. O lugar ideal, a biblioteca. Nun momento determinado terás que estar na aula porque non podemos estar, nos temos 100 e pico alumnos en primeiro, 120 creo, en primeiro da ESO, e non cabemos todos, es que faisenos pequena a biblioteca. Pero podemos estar 50, podemos estar a metade na biblioteca, a outra metade pode estar en outro espacio. E traballamos constantemente, igual dos grupos, é o lugar ideal para investigar, porque ali están os libros, ali temos acceso a internet, neste momento teñen tamén eles os seus ordenadores, pero tamén é ideal porque podemos crear produtos finais, nos intentamos que sexan diversificados, entón pode haber un grupo na radio, pode haber outro que están cos iPads grabando, pode haber outros que están facendo un cartel en Canva, é dicir que o lugar é ideal, por varias razóns, por os recursos, polo espazo e tamén por esos produtos finais. No, sempre Marea igual, nosotros non temos sitio. Bueno, ahora hai unha asignatura que se chama proxecto competencial, que é como a competencia da religión. Pero, a ver, eu creo que é un tema metodolóxico, o sea, que podemos metelo en calqueira materia. En música, en educación física, e que cando os compañeros dicen non, é que claro, isto non o podo facer porque son de educación física. Perdona, no teu currículo non dice que investigues que utilices o de agora, non sei, pero antes decía que tiñas que investigar, non? Facer pequenas investigacións. Entonces, é que en calqueira materia. E, bueno, para os rapaces eu penso que resulta moito máis motivador e que ao final sí que quedan coas cousas, e que de outra maneira... Nos este ano estamos continuando, a ver, le cambiamos el título, pero nuestro ano pasado empezamos co orto escolar, o ano pasado, como se chamaba, non me lembro xa como se chamaba o ano pasado, pero este ano continuamos, damos outro enfoque, pero continuamos, poden ser bianuais, sí, porque non, é que... Home, chegará un momento en que haberá que cambiar de tema, porque si non tamén pode aburrir, non? A ver, pero eso sempre pasa, non? A ver, cando ti fas a planificación dun proxecto, o bo é que sobre, porque tú dices, podría facer isto, demais alá, non sei que tal, e cando chegas a final de curso, que non fixen nada. Non, fixeches un montón de cousas, pero che daba para moitísimo máis. Pero o bo é que che queden no bolsillo cousas, non? Ás veces podes diversificar, pois cada nivel, digamos, sobre o tema que vas a traballar, traballa un aspecto, vale? O importante é que teñas moitísimas ideas, porque se solamente te vas a centrar en unha, xa che digo eu que ao final non fas nada. Entonces, se na túa cabeza hai un montón de ideas, e ao final hai que priorizar. Pois quería facer isto non me deu tempo. Bueno, pois do igual, pero fixen este outro.
Sí, pero en algún momento hai que terminar. Como os teus alumnos. Teño uns alumnos tan riquiños, dentro o ano que me marchan os de quinto, esos non os quero eu soltar, porque son tan majos e traballas tamén, pois non, tente que rematar. Non chos quero deixar, Asun. Sí. Eu empecé a traballar o outro día e xa pasaron 31 anos. Te digo que foi o outro día. E dentro de 4 me toca xubilarme, se quero. Sí. No, perdona o humor, pero... Non nos agobiemos, porque nos queden cousas no tinteiro. O importante é o proceso, é a información. O traballo con información. Traballaron con información? Date con cantos nos dentes. Claro, ás veces, a ver, é que levamos moitísimos anos con isto. Eu, cando empezas a traballar, te das conta, bueno, todos temos medo para empezar con cousas novas, e é verdade que hai xente que non sabe traballar desta maneira. Entonces, ás veces, dentro da biblioteca temos que propiciar este cambio de mentalidade e de metodoloxía propoñéndonos cousas. Que hai xente que se vai sumar? Sí. Que hai xente que se vai convencer polo camiño? Sí. Que hai xente que non se vai convencer nunca tamén. Son cousas que pasan e vanche pasar a ti, me pasaron a mí, e lle pasará a Asun, creo que isto nos pasa, é unha experiencia de todos. Eu teño a sorte que no meu colexo son bastante colaborativos. Guai. Genial. Pues logo concluímos aquí a propulsión al fin. Velocidade de cruceiro. Grazas.